Bueno, boas tardes, boas noites. Damos inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación que, por o retraso acordado entre todos a Xunta de Portavoces, se adiou unha semana e, a pesar de celebrarse o 2 de febreiro, corresponde ao Pleno ordinario de xaneiro. O primeiro punto na orde do... antes de nada, disculpar a ausencia tanto de José Manuel Guerra, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, como de Dolores, que non poden asistir por distintos motivos. O primeiro punto é a aprobación da ata da sesión ordinaria do 27 de outubro de 2021, algo que modificar, engadir ou considerar. Non dáse por aprobada, entonces, a ata da sesión ordinaria. O segundo punto é a dación de contas das resolucións da Alcaldía que van da 1431 do ano 21 a resolución 1466 do ano 21 e da resolución 01 do ano 22 a resolución 109 do ano 22. Tuvestes a disposición e se incorporaron no expediente do Pleno. O terceiro punto na orde do día é a proposta da Alcaldía de toma de coñecemento da renuncia como concelleiro de don Manuel Barreiro Rozados, que foi portavoz do Grupo Municipal do BNG. Entonces, a proposta da Alcaldía é tomar coñecemento da renuncia presentada con data 8 de xaneiro de 2022 por don Manuel Barreiro Rozados, e segundo, de conformidade co previsto na normativa aplicável, dar traslado do presente acordo á Xunta Electoral Central e indicar que, e a xuízo da Corporación, corresponde cumprir a vacante a dona Patricia Castelao Ferreiro. E así o trasladaremos. Bueno, eu quero aproveitar esta circunstancia para facer o recoñecemento público que creo que é compartido do traballo desenvolvido e do talante personal que, polo menos, comigo demostrou sempre Manuel Barreiro, e ao que lle agradezo a súa e recoñezo o seu traballo. O punto cuarto na orden do día... Hai que votalo, sí. Mira, e se non lle aceptamos a renuncia, vai ter un problema. Bueno, pois votamos a toma de coñecemento. Sí, claro. Ben, pasamos entón a votar a toma de coñecemento da renuncia de don Manuel Barreiro Rozados. Voto. Bueno, non sei se alguén quere decir algo al respecto, sí, porque a verdad que non abrín turno de palabras con isto de que, pensando que era unha toma de coñecemento. Vale, pois pasamos entonces a votar a toma de coñecemento da renuncia de don Manuel Barreiro Rozados. Votos a favor da proposta, por unanimidade, queda aprobada e traslado a Xunta Electoral. Punto cuarto da orde do día é a proposición da Alcaldía de nomeamento da concelleira dona María López Álvarez como representante da Corporación no GDR Terras de Compostela. Bueno, como é unha proposición que non foi debatida en comisión, necesitamos votar a súa inclusión na orde do día. A razón da urxencia e demais é que senón non temos representación no GDR ou non podemos ter esa proposta ali, e por iso nos urxe de debatilo. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia da proposta, por unanimidade, se acepta a urxencia. E, bueno, a proposición ven en conta de que, como sabedes, xa desde hai uns meses Siria deixou a dedicación exclusiva e non pode atender ás cuestións do Concello no grupo de goberno do día a día. María, que é a persona que cubre esas necesidades, pois sería a persona nomeada a sustitución entón de Iria por María López Álvarez como representante desta corporación no GDR Terras de Compostela. Algo que decir tedes ou pasamos directamente á votación?
Votación. Pasamos entón a votar a proposición da Alcaldía de nomeamento da concelleira doña María López Álvarez como representante da Corporación no GRDR Terras de Compostela. Votos a favor da proposta. Por unanimidade queda aprobada. Punto quinto da orde do día, ditame da proposta da Alcaldía de aprobación do POS 2022. Ben, na comisión xa aclaramos, creo que todos os puntos relativos á proposta, que ten unha parte que é de financiamento de obras directamente, que é a Achega Provincial 2021, ten unha parte de gasto corrente, que é o que se vai a destinar, aínda que formalmente se destina a cubrir os gastos correntes, neste caso, que se propón é o do servicio de recollida de lixo, no que é moi deficitario. Na práctica vai a valer ese gasto corrente para financiar aquelas obras que acordamos na Xunta de Portavoces e que non poden ir directamente incorporadas no POS. Esta proposta de obras para o POS non se ciñas aquí recollidas, senón, como vimos na comisión, pois a todas aquelas que acordamos e que dan en torno aos 300.000 euros por grupo que forma parte da corporación. Non esa se priorizaron e en función desas pois se propuxo esta proposta. Quero aclarar que xa os portavoces se lles comunicou e todos deron ok que aquí temos que aprobar as obras e os proxectos vinculados ás obras. Hai un erro nun proxecto que é o proxecto da Póboa, que en concreto, é dicir, está ben todo o importe global e demais, pero sí que dentro dese proxecto hai 3 páxinas, a 12 da memoria, a 35 do plan de obra e a 99, que é o orzamento para coñecemento da administración, que esa cifra global, a cifra final, está cambiada, co corta-pega que se fai habitualmente con estes proxectos. E que xa nos déramos conta con anterioridade, outro día na comisión se nos olvidou ratificalo para que xa viñera, pero, bueno, xa se lle comunicara a todos os portavoces e todos estaban de acordo en facer a corrección. Carmen, queres algo que comentar? Bueno, no BNG imos votar a favor, claro, por suposto, pero desexamos que as obras se realicen cuanto antes, sobre todo as que teñen bastante urxencia, como as obras para corrixir a turbidez da auga de Campos de Mirabel, que levan tantos anos sufrindo ese problema e que foi unha proposta do BNG e que quedamos en que se ia realizar cos fondos do gasto corrente. Entón, estaremos pendentes e desexamos que todas as obras se podan realizar cuanto antes para ben de toda a veciñanza. Antonio. Que tal? Boa tarde, moitas grazas, señor alcalde. Nada, sí, evidentemente imos a votar a favor nesta proposta de consenso entre todos os partidos políticos. Simplemente unha pequena aclaración. Na obra do Sixto estivemos a analizar o proxecto e non comprendemos algunhas das cousas das que comentamos previamente, non? É dicir, non comprendemos demasiado ben a execución, sobre todo no que atinxe a senda peonil que vai pasar na parte máis estreita da obra, onde, por aquel paso estreito das casas con curvas, entón, se é posible que se nos aclarase esta cuestión. Despois no proxecto non consta nada, ou polo menos nós non fomos quen de averigualo, respecto dos cambios de sentido que se van producir, ou do sentido único que se vai facer, etc., que era acerca do que preguntábamos. Entón, se fose posible aclarar este extremo, pois estaríamos agradecidos. Por outra parte, inda que non se contemplan nestes proxectos, é unha teima do noso portavoz, Guerra, dende hai anos,
que se procure sempre, cando se fagan obras novas, na medida do posible, a retirada de postes e a ocultación dos cables todos que hai polas aldeas. Entón, nese sentido, pregar especial de vezo para que así ocorra nas seguintes execucións. Nada máis, moitas grazas. Simplemente aclarar dúas cuestións. En canto ao da turbidez de Campos de Mirabel, está encargado o proxecto, o que pasa é que é un proxecto que queren complicar ou contemplar varias opcións, darlle que a solución que se adopte que sexa definitiva. Entonces, posiblemente aínda tarde entre mes e medio en entregarnos o proxecto. De calquera xeito, consideramos que vai a ser un proxecto que vai a andar en torno aos 40 ou 40 e pico mil euros, con cal suponemos que pode ser de pronta execución. En todo caso, claro, ademais non podía vir no POS porque se ten que desenvolver sobre terrenos privados, entonces aí temos que ter autorización e todo o tema, non? En canto a senda do Sisto, eu casi vos pediría, porque claro, tampouco, que falarades, que quedaras un día, que falarades co arquitecto municipal e en función desa conversa, pois nunha xunta de portavoces o tratamos e hai que facer algún cambio, facelo canto antes para que non tal e para adiante, pero creo que vos vai a valer bastante máis que eu vos explique nada. E, bueno, ya asumimos o empeño de guerra na retirada dos postes, aínda que é certo que é das cuestións máis complicadas deste mundo, pelexar con Telefónica e con tal, non que despois, fora deste pleno, vos digo que estamos facendo na práctica con algún dos postes, porque non debería quedar constancia. Algo máis que añadir con respecto ao tema ou pasamos á votación? Pasamos entonces a votar o ditame da proposta da Alcaldía de aprobación do POS Plus 2022. Votos a favor da proposta. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 6 da orde do día, que é o ditame da proposta da Alcaldía de aprobación do POS Plus adicional 1-2022 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Nacho, comentas? Boas tardes a todos e a todas. Bueno, sabedes que a achega deste ano distribúese na ampliación destinadas nas partidas destinadas a emerxencias sociais, ao servicio de axuda no fogar e a outras medidas de carácter extraordinario que basicamente se concretan en facer un convenio con a entidade Provivenda para xestionar solucións a familias con dificultades para conseguir vivenda no mercado. Entón, esas son a distribución que se fai según o cadro que vos acompañamos e a distribución que se fai en función desas partidas. Demoslle bastantes voltas e consideramos que era o xeito máis adecuado de investir estes 113.291 euros que viñan destinados a gastos sociais ou a gastos de benestar social. Se hai unha pregunta, podes facérnola. Antonio? Bueno, pasamos entón a votar o ditamen da proposta da Alcaldía de aprobación do POS adicional a votar a proposta da Alcaldía de aprobación do POS adicional 1-2022 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Votos a favor da proposta. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 7 da orde do día, que é o ditamen da moción do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando ao Presidente do Goberno o cesamento do Ministro de Consumo. Antonio, Lucía. Boas tardes.
Bueno, non leo toda a proposta, leo a proposta de acordo ao final, non? Primeiro, exixir ao presidente do Goberno a rectificación inmediata das declaracións realizadas polo ministro de Consumo e o cesamento do mesmo polos seus reiterados ataques a un sector productivo máis puxante do noso país, o cárnico, que leva anos mellorando os seus procesos para garantir a máis alta calidade alimentaria e o benestar animal. Segundo, exixir ao ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación competente na materia que, cos datos de que dispón, desminta inmediatamente as afirmacións do seu compañero de gabinete e poña en marcha unha campaña nacional e internacional de defensa e apoio ao sector gandeiro cárnico e as medidas necesarias para que devandito sector avance en sustentabilidade. Terceiro, recoñecer o gran traballo realizado por los miles de gandeiros españois, así como dos veterinarios e enxeñeiros agrónomos para facer que o sector gandeiro cárnico adaptásese ás novas exixencias regulatorias e sociais en materia medioambiental, de benestar animal e calidade e seguridade alimentaria, alcanzando os máximos estándares de calidade nas devanditas materias. Bueno, esto es básicamente lo que solicitamos na moción, porque, bueno, consideramos que todo un ministro del Gobierno no puede hacer unas declaraciones tan irresponsables, tan osadas y mostrando tal nivel de ignorancia al respecto. ¿Por qué digo irresponsable? Bueno, porque está poniendo en riesgo más de 2 millones de puestos de trabajo y al cuarto sector industrial de nuestro país, que es fundamental en la economía rural y en la lucha contra la despoblación y de impacto directo en Galicia, en todos sus concellos, tanto directo como indirecto. Osado, porque suponemos que sabe que existe un Ministerio de Agricultura con competencia en el control de la producción y con la obligación de impulsar la calidad y las exportaciones agroalimentarias. Ignorante, porque las normas de bienestar animal son las mismas en toda Europa, en toda, sin excepción. Es decir, ya de paso, como no le llegó meterse con el sector, que ya tiene bastante historial este señor al respecto, pues insultó a nuestros socios europeos. En fin, estas normas son las que cumplen estrictamente todos los ganaderos y toda la industria cárnica, repito, en Europa, la más exigente del mundo. Y estos comentarios hacen un daño al sector incalculable. Quiero recalcar también que la carne española ni es mala ni de animales maltratados. Desde luego, el PP siempre va a hacer una defensa firme del sector ganadero y de su industria cárnica, por eso exigimos responsabilidades. Y hay que reconocerle a este sector que, gracias a su esfuerzo, Galicia es un referente mundial y España en producción cárnica de calidad y exportamos por un valor de 9 millones de euros a más de 130 países. Yo creo que, bueno, queda bastante clara la intención de la moción, que no todo vale, y más una persona que habla y tiene una repercusión. Y, bueno, está más que justificada. Por lo tanto, es lo que pedimos. Nada más, muchas gracias. Carmen. Vale, moi boas. Vostede acaba de decir non todo vale. Pois se non todo vale, o que esta moción é unha das cousas que menos vale. Esta moción os BNG non imos entrar aí a saco nos seus bulos e nas suas tonterías. Vou ser suave, simplemente vou dicir que esta moción carece de todo sentido. E pediríalle que, por favor, deixen de facer altavoces dos bulos que se lle ocorren ao seu xefa lá en Madrid, que non ten ningún outro objetivo máis que desviar a atención da súa corrupción, da corrupción do seu partido, e crispar a vida política. E eu non entendo que ven esta moción, nós non entendemos o que ven esta moción. Que tanta preocupación do PP de Teo polas declaracións sobre as macrogranxas que fixo o señor Garzón. Que tanta preocupación ten o PP de Galicia por este tema. Ten algo que ver a realidade de Teo, a realidade do sector Galicia con todo isto? Vostedes
coñecen realmente ou preocupalle realmente a realidade do sector gandeiro galego? Pois, nós pensamos que non lle preocupa en absoluto. Se non o saben, direille que o sector gandeiro galego supón un 34% da produción final agraria frente ao 17,5% da media do Estado español. Isto demostra que a importancia do sector primario na nosa economía. Direilles tamén que a produción mayoritaria de carne de bovino e de ovino en Galiza é extensiva, con base territorial, con cría e engorde a base de pastos e forraxe, e moi pouco penso, e produce carne de calidade baixo distintas indicacións xeográficas protegidas. Das 22.000 explotacións en extensivo que hai en Galiza, un 50% son profesionais e outra metade de autoconsumo, e todas teñen un nexo común. Son respetuosas co medio ambiente, dan vida rural, clave na loita contra o abandono e contra os lumes, e producen unha carne de excelente calidade. E saben qual é o problema da gandeiría galega? Non o saben, porque se o soubesen ou tivesen ganas de poñerlle solución, non me virían agora con estes bulos e con estas tonterías encerramallaré aí, que eu, ao final, non me aclaro exactamente, non sei que nos quixo decir. Todo un galimatías o que nos expuxo aquí. O grande problema da gandeiría galega é que se está a obrigar os gandeiros e gandeiras a vender por baixo dos custes. E hai un dato que fala por si só. Nos anos 70 pagábase o quilo de carne ao que hoxe equivalería 6 euros o quilo. En actualidade, 50 anos despois, págase a 5 euros o quilo. No mellor dos casos. Comprenderán que esta situación é insostible e que hai que darlle alternativas e tomar medidas. E onde está o presidente do goberno galego? Onde está a consellería? Ante esta situación, que fan? Pois, desde logo, tomar medidas non. Solucionar os problemas non. Fai falta que o PP e o presidente da Xunta deixen de envolverse na bandeira dos bulos, facendo seguidismo da estrategia de extrema dereita e poña en marcha solucións e medidas eficaces para garantir prezos xustos aos e ás produtoras de carne no noso país. E iso é o que reclamamos desde o BNG, que a Xunta adopte medidas que garantan que os nosos gandeiros e as nosas gandeiras non venda por debaixo dos custos. E iso require que faga cumprir a lei da cadea alimentaria, empezando por fixar os precios reais da produción. As macrogranxas. Pois as macrogranxas xeran problemas no territorio. Perda de emprego, pechas de granxas familiares extensivas, contaminación con nitratos. Por ese feito, o Estado español ten aberto un expediente desde o ano 2018 e foi denunciado pola Comisión Europea por o incumprimento da normativa comunitaria. E este parece que é o modelo do PP. Defenden as macrogranxas, que crean numerosos problemas medioambientais, sociais, e mentres, a Consellería de Medio Rural, desde o ano 2013, vai reducindo, ano tras ano, as partidas do Programa de Desenvolvemento Rural destinadas ás axudas agroambientais ou ás indemnizacións compensatorias por zonas con limitacións naturais e zonas de montaña. Un ataque en toda regra á gandeiría extensiva. En definitiva, señor do PP, déixense de oportunismos partidarios, déixense de ataques partidistas, déixense de difundir bulos e ocúpense de que o goberno galega asuma as súas responsabilidades. Defendan e apoien un modelo de produción cárnica predominante en Galicia, que é respetuoso co medio ambiente, que dá vida ao medio rural e que produce carne de calidade. Uxía. Ai, perdón. Gracias, señor alcalde. Boas noites. Coido que non hai nada máis que dicir. Imos a votar en contra da moción. Nacho. Bueno, nós non imos entrar a valorar o fondo desta moción porque consideramos que falar dos bulos e dedicarlle tempo vai en contra dunha práctica política responsable. Eu entendo que vos presentades unha moción que se presenta en todo o Estado
e que vos tampouco presentadela porque vos la mandan. Agora, é unha forma bastante noxenta de facer política. Quenta motores e logo cando algúns elementos despegan, despois botámonos as mans á cabeza. E hai xente que acaba entrando en concellos e cosas polo estilo. Entón, eu creo que é unha estrategia, como decía Carmen, da extrema dereita, copiada directamente da política americana, e que por determinadas razóns o PP asumea como propia nun alarde dun cálculo electoral que eu creo que é bastante equivocado. Hai que decir que neste caso tamén contou coa inestimable colaboración de algúns ministros do goberno amigo que tamén nun alarde de estrategia non sabe moi ben porque hincharon un pouco máis este bulo sin ningún tipo de sentido. Eu non sei se toda a carne de España é boa, supoño que habrá boa e mala como en todos os lados. Tampouco son quen a decir que ningún animal é maltratado porque, bueno, porque ainda non son capaz de dicirlo das persoas. Entón, simplemente decir que é evidente que as granxas industriais teñen un modelo de producción determinado, punto. E nós aquí, sin ser macrogranxas, sufrimos dúas en directo e a xente de Rarís e a xente de Lucí sabe perfectamente cales son as consecuencias das macrogranxas. Incluso as macrogranxas controladas. Incluso o río Santa Lucía sabe un pouco ben tamén cal é a consecuencia das granxas industriais. Entón, creo que non leva máis debate porque é absolutamente inútil. E por último, en Galicia, recordar que a ganadería industrial en Galicia conseguiu que o encoro das Cunchas sea declarado como encoro contaminado, non sea apto para o baño, e sea unha das masas de auga de Galicia continental contaminadísimas por nitratos. O Sindicato Labrego Galego leva anos denunciando o que pasa e agora xa temos a evidencia de que aquelo é totalmente peligroso. E pouco máis, é dicir, eu recomendaríalles, eu entendo, é dicir, non vos lo digo a vos personalmente, que sei como funcionan os partidos e os partidos estatais máis, pero sí que esta é unha forma de facer política que non ten sentido. Moitas gracias. Segundo turno. Sí. Bueno, pues a mí, de todo lo que habéis dicho, lo que más me sorprende es el tema del bulo. Vosotros estáis diciendo que The Guardian miente, o sea, que es bueno, o que no ha dicho la verdad o que ha citado mal al ministro. Toda la prensa española se ha hecho eco de un bulo. Hombre, vamos a ser más serios. Sí, efectivamente. Primero escúchame y luego... Carmen, de verdad, es mejor dejar el dogma a un lado y ser, no sé, más proactivos, diría yo. Dicen ustedes que no tiene nada que ver en Teo. Entonces, ¿dónde compran ustedes la carne? ¿En Salamanca? No sé. No hay carnicerías en Teo, no hay finalistas. Es que eso forma parte todo de la cadena cárnico-ganadero en su conjunto. Es que eso es así. Habrá gente que es vegetariana y no consuma, pero es que eso es una realidad. El propio ministro, si era un bulo, ¿para qué salió desdiciendo a su compañero de gabinete? No sé. Me parece que no es preocupante para Teo. Yo creo que sí, y para Galicia en especial. Creo que sí que atañe. Esto más, bastante más, que las mociones a la monarquía, que las mociones al rapero Hasél, en apoyo al rapero Hasél. Yo creo que esto tiene un impacto real en Teo. Las macrogranjas, pues mire, siento decirle que las macrogranjas no existen. La regulación española es de las más estrictas de Europa respecto al tamaño y a las exigencias ambientales de bienestar y bioseguridad, que deben cumplirse en todas las explotaciones gandeiras. Y si no, para eso están los inspectores, para sancionar. El Estado tiene sus mecanismos, las comunidades autónomas tienen sus mecanismos, como bien sabemos. Bueno, está claro que ustedes desprecian claramente al sector ganadero de toda Galicia, que yo lo entiendo, no lo digo personalmente, yo también sé cómo funcionan los partidos.
Ustedes desprecian claramente al sector ganadero de toda Galicia y a los puestos de trabajo directos e indirectos. Es lo que yo he entendido. Y los ganaderos y los demás y consumidores también lo han entendido. Nada más que decir. Muchas gracias. Quen quere o segundo turno? Non vale a pena. Votaremos en contra. Eu simplemente dicirche que non despreciamos a nadie. Eu teño unha explotación agraria, son titular dunha explotación agraria legalmente e non teño bastante claro como se produce carne de calidade e como non se produce carne de calidade. Ben, vamos entón a pasar a ditaminar non exactamente, porque sabedes que nas comisións o ditame da moción foi en contra. De calquera xeito vamos a manter, con acordo ca Secretaría, vamos a manter o voto a favor ou non da moción, independentemente de que fose ditaminada en contra. Ainda que formalmente debera de votarse o ditamen da comisión, o que vamos a votar para que non dé lugar a equívocos é o texto da moción, a favor ou en contra do texto da moción presentada polo Partido Popular. Vale. Pasamos entonces a votar a moción do Grupo Popular solicitando ao Presidente do Goberno o cesamento do Ministro Consumo. Votos a favor? 5. Votos en contra? O resto queda rexeitada a moción. Ben, con respecto ás mocións de urxencia que agora trataremos e algunha máis presentada, quizá ben empezar pola proposta conxunta que acabamos de acordar na Xunta de Portavoces, conxunta de todas as forzas da corporación, en homenaxe ao Grupo Tansugueiras, dándolle o seu nome á área recreativa da Carballeira de Luou. É dicir, falábamos de, a raíz da presentación, da participación no Festival para a Escolla do Representante Artístico no Estado, a movilización, tanto social como a favor do grupo e en contra da actitud ou do valorado polo xurado. Mais alá deso, o que valoramos todos os grupos é que trasladan ca súa música e baile unha mensaxe de Galicia actual que sen renunciar ás orixes adaptas aos novos tempos demostrando que o galego é unha lingua viva que lonxe de pechar fronteiras abre nos novos horizontes dos que nos sentimos orgullosos, etc. Polo tanto, o acordo que tomamos colectivamente todas as forzas da corporación é homenaxear ao Grupo Tansugueiras dándolle o recoñecemento público en nome da cidadanía de Teo pola súa trayectoria e acordar nomear como Parque das Tansugueiras a área recreativa situada na Carballeira de Luou, parroquia natal de dúas delas, actualmente en fase de construción, e no que se organizará un acto público contando coa súa presencia no momento da inauguración. É dicir, como vos dixen antes, que fora consultado con elas mesmas a posibilidade. Non, por eso, temos que votar a inclusión primeiro e despois a moción. Claro. Sí, vai como unha... Sí, pero vai como moción consulta de todas as forzas políticas. Vale. Entonces, primeiro, non sei se alguén quere intervir a... Entonces, primeiro votamos a inclusión na orde do día e posteriormente a moción se acepta o sea. Votos a favor da inclusión da incorporación na orde do día por unanimidade e votos a favor da proposta conxunta, da moción conxunta de todas as forzas da corporación de Teo en homenaxe ao Grupo Tansugueiras dando o seu nome á área recreativa da Carballeira de Luou. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Había presentadas como mocións de urxencia tamén unha moción de recoñecemento a Tansugueiras por a súa contribución á difusión da lingua, cultura e músicas galegas presentada polo BNG o día 1 de febreiro. Mantédela. Pois pasa de... Moi boa noite de novo. Aínda que temos unha... Bueno, que o señor alcalde acaba de expoñer o acordo entre toda a corporación
para manexar as tanxugueiras. A nosa moción incorpora un punto máis, que é o punto 3, que é onde se pide as forzas políticas presentes na Corporación Municipal de Teo, comprometéndose a apoiar nos estamentos en que teña representación as iniciativas que se presenten para aclarar as irregularidades detectadas na Radio e Televisión Española en torno á organización do evento Benidorm Fest e denunciar o recorrente desprecio pola lingua e cultura galega que se falle da grande pública financiada tamén polos galegos e galegas. Por lo tanto, debe garantir a absoluta transparencia. Carmen, perdoa, porque temos que votar a urxencia. Entonces, digamos, Entón, en base á incorporación deses novos puntos, digamos que mantedes a proposta como urxencia, votamos a urxencia, despois acabas de defender a proposta. Votos a favor da urxencia, por unanimidade, acaba de defender, perdona pola interrupción. Non, era que eu dixen, parecíame que era o argumento para defender a urxencia, porque se deixamos pasar este pleno, pois despois para o próximo pleno, pois xa onde vai o tema. Ao mellor non, pero entón, ademais dese punto, pois tiñamos o de parabenizar as tanxugueiras, pois que supoño que non ten ningún problema, e apoiar a difundir a lingua, cultura e música galegas en todos os eventos que se impulsen desde o Concello de Teo, priorizando a aposta polas expresións artísticas feitas na Galiza e en galego. E isto é basicamente o que nos propomos, supoño que todo o mundo ten a moción porque se fixo chegar, polo menos a mí chegou o correo. María, te complementar. A moción de recoñecemento a Tanxugueiras pola súa contribución á difusión da lingua, cultura e música galegas presentada polo BNG. Votos a favor da proposta. Tamén por unanimidade queda aprobada. Non sei se hai algunha moción máis de urxencia. Se non, pasamos a robos e preguntas. En este sentido, hai un par de cousas que presentou Uxía que quero comentar. Unha, pedirlle disculpas porque presentou un dato sobre as subvencións directas que ainda non foi contestada porque foi unha mala interpretación miña entre subvencións nominativas e subvencións directas e están mañán sin falta porque estaba recopilando en servicios económicos os datos para mañán remitirchos. Despois, a pregunta oral sobre o tema das tanxugueiras creo que perdeu o sentido, non? En todo caso, se queres comentar algo. E había unha cuestión na que quero pararme porque estamos tomando unha decisión que eu creo valorando, que incluso podemos valorar e falar tamén en xunta de portavoces, que fai referencia a un escrito que remitiches, que xa se ten falado varias veces, sobre a ampliación de rede de saneamento, neste caso de Rivas, e algunha outras solicitude, non? De aglomerado que despois se pode condensar. Pero aclarar un pouco con respecto a isto, porque nos están algunhas cuestións que tiñamos asumidas porque creían que tiñan un coste máis reducido, as estamos valorando. Primeiro, estamos encargando os números reales para pasar e valorar, porque os avances que nos dan, por exemplo, en Fornelos, para dar servicio a esas 5 casas, está en torno aos 50.000 euros, e en Sestelo, a obra de que se pretendía rematar a saída do saneamento pola parte de atrás, é dicir, a maioría ben, esa se vai a 78.000 euros. 78.000 euros que en principio tampouco teñen un financiamento específico. Claro, se as casas afectadas son 4 ou 5, 78.000 euros, o Servicio Municipal de Aguas di que compensa ir de valeirar as fosas sépticas. De calquera xeito, son números avanzados así a grosso modo,
Entón, tan pronto teñamos os números reais, os levaremos a unha xunta de portavoces e aclararemos ali posturas. Rivas? Me dixeches Fornelos e Sestelo. Rivas, Fornelos e min me parece a máis asequible, é dicir, o de Rivas, é dicir, a miña apreciación, pois é que pode estar, se queredes, como cando fora o volveo de Valcaia, nos 25 ou como moito 30.000 euros. Pero igual temos que ponernos un límite xeral e global para de canto por casa podemos gastar para dar saneamento ou para definir prioridades. Pero vamos a esperar os números, que eu creo que na próxima xunta de portavoces que temos para a semana que ven, sen por lembrades, o mércores a 1:30, pois espero telos aí máis concretos. Vale. Bueno, empezamos agora cos rogos e preguntas. Carmen. Moi boas outra vez. Varias cousas. Dixéronme que nas obras de Fornelos non hai seguridade viaria, que seguridade viaria suficiente, que non hai señalización, que non hai ninguén regulando o tráfico, parando coches para que pasen outros, non sei se me entendedes. Sí. Estamos referindo de Fornelos. A obra de Rariz. Vale. En Espereira están tamén. Vale. As persoas que pasaron por ali que viron que había risco porque non había ninguén regulando o paso dos coches e que a veces se producían situacións de perigo. En Aguas Mansas hai uns pasos elevados. Eu creo, non sei se é impresión miña, eu pasei por aí de noite e pareceme que a pintura que está moi deteriorada e non ves que están ata que te metes, que chegas onde ele xusto, de noite non se ven. Eu creo que deberíades mirar por ali, porque para mí tamén é un problema de seguridade viaria. O mellor poñer algunha luciña ou algo que faga que se vexa unha pintura reflectante, que se vexa un pouco mellor. E outra cuestión é con respecto á limpeza da folla en Rivas, que se cementou, na obra que fixos unha obra moi ben, que é un cemento moi chulo, pero agora, caiu toda a folla, o ano pasado, por este tempo, fora a cuadrilla de obras, ou, os de Parques e Ardín, non sei exactamente, recolleran toda a folla e quedará ben, pero agora, se non se recolle, despois esa folla apodrece, en vez de cemento volve a haber terra. Entón, eu creo que agora é o momento. E eu diríavos que fixésedes a limpeza de toda a vía, porque o ano pasado fixose solamente alrededor da Carballeira, e non se fixo polo camiño que baixa, que é estreito, que baixa do cruceiro cara a parte de abaixo de Rivas, dadevos conta onde digo. E aí non se fixo, entón, aí xa, ademais de folla, xa hai terra. Entón, a veciñanza, queixouse, cando ano pasado recolleran a folla arriba, de que eles estaban discriminados, e que, porque ali non se recollía, con toda a razón. Se mentouse todo, fixo esa obra para, e debe ser facer o mantemento de forma íntegra, penso eu. E despois quería facer fincapé en Montouto, que non sei que pasou ca iluminación, porque ao parecer nun momento había máis farolas, que se hai farolas que son da urbanización e outras que son públicas. Ao final creo que as públicas que non están en funcionamento. O caso é que de noite ali non se ve absolutamente nada. Están totalmente ás escuras. Montouto por onde está o día, ali enfrente o día.
Bueno, na parada de taxi, sí, para eses edificios para a parte de atrás. Sí, na travesía de Montouto. Pois de noite non se ve absolutamente nada. Había unhas farolas que se retiraron, ou non sei, bueno, non sei exactamente que pasou. O caso é que agora mesmo están sin luces. Bueno, ali aclarar que hai dentro desas urbanizacións en concreto, por exemplo, dentro da que ten o parque, hai zonas que son públicas e hai zonas que son privadas. Entón, o que se sustituiu, e se non usia que me corrixa, pero o que se sustituíron foron as farolas públicas e as farolas privadas, lógicamente, non se sustituíron nin teñen alumbrado da rede pública. Entonces, temos que ver en concreto as situacións esas nas que hai pouca luminosidade e valorar, primeiro, comprobar se son públicas ou privadas e en que situacións. Entón, desde logo, se son públicas e se comunica ao Concello, se reponen de forma inmediata. Vale, a mí xa me contaran eso de que había aí un conflito, que unha parte eran públicas, outras privadas, pero polo que entendín, das que se queixaban eran das públicas. Pero non, sería conveniente que vos informásedes mellor, non sei, eso é o que me transmiten a min. Tamén me transmitiron que a pista que vai desde a Carballeira do Carballal ao cruce do Centro Médico, por aí os vehículos circulan a demasiada velocidade. E tamén hai problemas a demasiada velocidade. E que tamén hai problemas de seguridade viaria. Eu transmito que desde a pista que vai da Carballeira do Carballal ao cruce do Centro Médico, non? Onde estaba o restaurante As Pontes, desapareceu unha tapa da rede de sumidoiros. Entón quedou ali un burato que constitúe perigo. E despois quería, pois, non sei, dicir así, que bueno, na pista do Colexio de Cal ou polas obras o cortar polas obras da Cascalleira, que se desviaron os autobuses, pois no instituto informaron de que había novas paradas. Pero, bueno, polo que entendo, aos veciñanzas non se lle informou, mas que se lle dixo aos condutores que lle dixesen. O caso que houve veciños que estiveron esperando na parada por un autobús que nunca chegou. Entón, bueno, pois eu simplemente decir que non costa nada, se son 2 ou 3 paradas, poñer un cartel na parada, ademais de dicirlo ao condutor do autobús, porque non todo o mundo colle autobús todos os días, ou o señor do autobús, pois, a mellor acórdanse ou non. Entón, para próximas ocasións, ao mellor deberíamos ter en conta, bueno, pensar un pouquiño, ter un pouco de empatía ca veciñanza, que pode, que neste caso, unha señora de Mouro Morto estivo esperando un autobús que non apareceu nunca. Pois esa sí que non. Pensei que decías do outro lado. A ver, aí o problema é que, digamos, Monbús ten unhas paradas que están asociadas a unhas marquesinas e logo hai unha tradición de parar, e en ese caso que ti estás contando é unha delas, en Mouro Morto, que é unha parada que, digamos, oficialmente non existe. Entón, como non existe, non ten marquesina, tampouco ten ningún poste indicador, por tanto non había espacio físico para colgar o cartaz. Vale, seguramente, porque Mouro Morto ten 2 desas paradas, que foi nese caso, porque o resto estaban indicadas. Entendo que é aí. Eu tampouco pasei a comprobar se alguén as quitara, pero tivo que ser eso porque xusto me cadra que Mouro Morto ten esas 2 paradas que oficialmente non existen. E nos Tilos, na Rúa Meneiro, fixeron unha obra do POS, parece que Midón,
E deixaron ali, bueno, sen arqueta, o caso é que empoza a auga, e cando chove, agora hai tempo que non chove, entón, agora non se pode ver, pero, bueno, que cando chove empoza ali a agua onde foi a obra recentemente. E xa casi estou acabando. Era aí no soto do auditorio Constante Liste, nestas obras que fixestes, bueno, e aí, bueno, é unha pregunta. As humedades esas van quedar para sempre? Non hai forma de poñer algo de ventilación? Porque tamén, a veces, según entras, notas que aquelo está demasiado irrespirable. Non sei se iso vai quedar así, se ten solución, ou mellor non é nada importante. Esperemos que non haxa moita humedade porque está ao lado do arquivo. Como teñamos moita humedade, estamos fastidiados. En todo caso, miraremos técnicamente ou comentaremos ao urbanismo as deficiencias que poida haber, que supoño que serán pola parede frontal onde se fixo a rampa, non? E no chan tamén está esa cor branca de que provén, esa cor branca que hai, bueno, claro que hai no chan. Aí non había humedade, é dicir, antes das obras, aí o ano pasado houbo todo o ano o Vives en Prega e o estaba pensando e humedade. Bueno, pero de calquera xeito miraremos a ver se eso é humedade realmente. Se se considera, pois tamén poñer un humidificador non é un problema, e ademais ver, intentar evitar que entre, porque, dicir, debeu de ser, se existe, tuvo que ser pois unha tela que quedou mal posta, unha tela asfáltica ou eso, que miraremos a ver. Bueno, xa acabo, xa vin que polo Día de Rosalía ou polo mes de Rosalía de Castro hai organizados 2 actos, o mércoles 23 unha plantación dunha figueira no Parque Municipal de Luou, bueno, e outro día o 26 unha gala rosaliana con artistas locais. Non sei se hai algo máis, se non hai algo, bueno, parecenos perfecto que se organicen cousas en torno á figura de Rosalía. Non sei, esa gala supoño que xa con tempo nos informaredes para poder asistir. Se me deixa, agora. Sí, mirade, para o Día de Rosalía cadranos moi mal porque cadra así nun día lectivo, non? Entón, ese día xa tiñamos a palabrada coa Casa Rosalía de Castro, a filla dunha figueira, da figueira de Rosalía de Castro, e entón, pois, vamos a plantar este ano nun acto que tamén contará con Xosé Regueira, e aínda non vos podo confirmar quen máis, bueno, un acto que vai ser a 1:30, vale? Porque a xenda del sí que está moi ocupada ese día. Pero logo nós o que temos organizado é un acto que lle chamamos unha velada rosaliana, que o que pretendemos é vincular un pouco a obra, porque además sí que dá co Concello de Teo, a vida e a obra de Rosalía de Castro co Concello de Teo, e para iso que fixemos foi implicar os grupos de teatro municipais, que por sorte temos 3, os de guitarra, a un artista local que vai a facer así como unha performance, se me permitides a palabra, durante a velada, e que estará guiada por Tero dos Quinquilláns, que ten fai na Casa Rosalía de Castro unhas visitas guiadas, ela personificada de Rosalía de Castro. Bueno, pois ese é o que temos para darlle e para rendirlle homenaxe, que a nos tamén nos parece moi importante o 185 aniversario. Pois sí. Bueno, primeiro fixen unha pregunta sobre os camelios, sobre a retirada de camelios na zona de Igrexa de Calo. Se tedes pensado algo, ademais hai que arranxar os accesos á zona de Parque de Gandeiros. Bueno, se tedes pensado algunha previsión de tempo ou que queredes facer? Os camelios, en principio, vanse retirar parte deles, non tanto xa porque non haxa... A ver, aquela rúa ten atrancos para mobilidade importantes, é dicir, máis que os camelios hai farolas postas que teñen unha limitación de 30 centímetros, con lo cual a rúa
non é solamente o tema das camelias, pero as camelias teñen un problema a maiores que non estaba no que dixestedes vos e que ao final é o que é determinante, que invaden o carril de circulación de xeito clarísimo. Están mal enraizadas, medran en vertical porque non deben estar en riba de algún tipo de conducción, e ao mesmo tempo medrar en oblicuo fillan porque o árbol quere recuperar a súa verticalidade. Entón, plantar árbores nunha beirarrúa de 1 metro é de moi mal pronóstico para o árbol, en xeral. Entón, se van a quitar, é dicir, eso sí que non quitar camelias tampouco, quitar un árbol tampouco necesita unha planificación excesiva. Quitamos 12 creo, ou 11 en Cacheiras fai unha semana ou dúas, precisamente polo mismo, é dicir, porque estaban en zonas que non teñen maior sentido nunha beirarrúa. De feito, se fixera unha consulta popular fai cuestión de 5 anos e a población decidira retirar os camelios de Cacheiras. En canto ao Parque dos Gandeiros, está prevista unha reforma, é dicir, que xa tiña que estar feita, e, bueno, no seu momento Sondeteo planificouna para fai 2 anos, despois, bueno, por cousas de cogoberno non se fixo, e no momento que se faga, pois se amañarán os accesos. O 5 de xaneiro presentei por rexistro unha solicitude dos informes da Xunta de Galicia sobre a Escola Infantil dos Tilos, aínda sin resposta. Como? Sí, o 5 de xaneiro. Sí, eso foi fallo meu. Vale. Sobre a Escola Infantil dos Tilos. Sobre os informes da Xunta que din que a Escola Infantil, bueno, as deficiencias da Escola Infantil dos Tilos. Unha cosa son os informes da Xunta e outra cosa son os informes da Xunta, todos os... Nas inspeccións da Xunta constatan pois, determinado tipo de cuestións. E logo hai outras que se nos constatan porque son evidentes, como é un ascensor. Entón, esa escola ten un ascensor que comunica o patio coa parte de arriba, que eso nunha escola infantil, en fin. Ahora, co COVID, como non se pode utilizar o ascensor, hai que baixar os nenos por unha escaleira, Entón, a estructura da propia escola está provocando ese tipo de situacións. Hai cousas que varias veces o falamos, a estructura é moi antigua e dá poquedad, é dicir, hoxe en día unha escola como esa prácticamente non la autorizarían. Se vos fixades na da Ramallosa, a seguridade é total, é dicir, sales ao patio e sales, todas as aulas teñen saídas de emerxencia e nas escolas antiguas non teñen. Entón, máis que constatar eso, se queres constatar algunha cousa máis, algún informe, buscamos o xeito de que vexades como, decir, porque o informe da inspección xa non fai referencia a eso porque é constitutivo da escola, pero sí que é unha eiva importante. A ver, por se acaso perdínme, nunha xunta de portavoces falamos das deficiencias da Escola Infantil dos Tilos, que había informes da xunta que determinaban a necesidade de, por incumprimento da normativa, do seu peche ou da súa valoración do peche. Entón, quedamos coa copla, porque aínda me acordo que Guerra comentou, bueno, isto está falado cos veciños, comentamos ali na reunión, entón, a petición é copia dos informes de inspección da Xunta de Galicia, Consellería de Política Social, no que se indique que a Escola Infantil Municipal dos Tilos incumpre a normativa e que se debe proceder ao seu peche. Quero dicir, eu entendín eso nesa reunión, eu creo que era a idea transmitida naquele momento. Se consideras que nos informes non pon eso, pois podes tamén aclaralo, en plan, nos informes non pon eso.
Vouche aclarar o que se dixo ali. Non é que nos informes se recolla a necesidade de pechala, porque senón habría que pechala. É dicir, é evidente. Nos informes podense recoller determinadas seivas, que normalmente son subsanables. Algúnas sí, outras non. Por exemplo, non está prohibido que nunha escola infantil haxa un ascensor. Pero, baixo calquer punto de vista de seguridade, un ascensor é un elemento que non debería estar nunha escola infantil. Vamos, eso é unha cousa lóxica. É dicir, igual que as aulas teñan acceso directo ao exterior, pois tamén é unha, digamos, que hoxe en día nos códigos técnicos da construción de escolas infantiles non se permitiría construir unha escola que as aulas non salieran ao exterior. Pero eso non quere dicir que as que veñan de atrás non incumplan a normativa. Cumplen a normativa de xeito máis precario. Agardo informe. En canto as subvencións directas de deportes, coméntanos que houve algún problema coa período de subsanación de deficiencias. Non teño moi claro que pasou, nos comentan que no período de subsanación de deficiencias dos 10 días que temos por procedimento que houve algunha solicitude que non se lle notificou esta posibilidade de subsanación de deficiencias e que, bueno, quedaron incompletas por algún tipo de... non sei que pasou exactamente, se nos podes informar. Non foron as axudas directas, foron as axudas de concurrencia competitiva. Houbo unha eiva de dous deportistas que non xustificaron adecuadamente uns méritos. Entón, a valoración técnica non llos contabilizou. Pero non era tanto de período de poder, como diría, de poder reclamar documentación complementaria, senón de reclamar méritos. E os méritos, en principio, nunha convocatoria non se poden reclamar porque pode haber méritos que descoñezas. Entón, os méritos se valoran. Outra cosa é que haxa documentación complementaria para admitir a solicitud a trámite, que esa é a que se solicita. Pero os méritos, en principio, non podemos saber que méritos son se non están xustificados. Sí. O problema era que había méritos, non entendín, había méritos que non estaban xustificados suficientemente ou eran que non había esos méritos, non entendín. A ver, eu podoche decir porque eu non valorei eses méritos, entón non teño na cabeza os expedientes. O informe técnico que se nos remitiu non llos contabilizaba porque consideraba que non había que non era posible valoralos. Entón, o informe está, é dicir, está firmado polo técnico que fixo a valoración e non é un proceso, non é o proceso anterior no que se evalúa se admite ou non se admite a trámite, que aí é onde a nivel administrativo nós polo menos reclamamos se non está suficientemente claro. Isto era a valoración dos méritos a nivel técnico. De todos xeitos, está falado cas dúas persoas, está tratado cas dúas persoas e, en principio, está explicado. A valoración se fixo aquí dentro, o técnico municipal? Non hai técnico municipal de deportes desde fai un ano que está a técnica municipal de deportes de baixa. Quería preguntar tamén pola... Fixen tamén nun mail, comentei a idea, a solicitude dos veciños tamén en Fornelos, non solamente do saneamento, sino da ampliación da pista desde Fornelos cara ao cementerio, non sei se para que valoredes, sería continuando, en vez de ir cara ao Pazo, continuar a pista cara ao cementerio. É verdade que é unha pista longa, non é unha pista de ampliación de proxecto, pero, era para que valorades, e ser na medida do posible, pois, que a consideredes cando podades.
tería sido mellor poñer ese ramal, porque tampouco dá a impresión de que outro ramal, o que vai cara ao Pazo, sexa moito máis concurrido, e no ramal que vai cara ao cementerio creo que pasa o bus escolar, é dicir, o bus do instituto. Entón, igual foi un erro no seu momento tomar esa opción, pero bueno, valoraremos as posibilidades que hai. Por último, que pasou co Banco dos Tilos? Sabemos que desapareceron, que apareceron os bancos da Praza Cuberta dos Tilos, que apareceron nun monte, o que nos din os veciños, tampouco sabemos parece que nun monte de Santiago, co cual, bueno, non sei como se vai proceder a súa reposición, queríamos informarnos. Gracias. A ver, os bancos, informou a Policía Local de que se sacaran da Plaza dos Tilos, estaban nun monte que, aunque sea moi así dramático decir que estaba no Concello de Santiago, son 50 metros, con lo cual non é tan... a ver, tamén hai que entender que están xusto ao borde, entón, por pouco que os movan, acaban en Santiago. Pero se retiraron, están na nave de obras e se está valorando cal é a mellor forma de proceder coa súa reposición. Partido Popular. Agora. Bueno, en primeiro lugar, pídeme Guerra que pide información acerca do que consultara el no pleno de decembro, se non recordo mal, acerca da fibra en Chaves e o asfaltado. En teoría, a fibra iba a estar posta a principios de xaneiro e ainda non se puxo, a ver se teñen noticias ao respecto, exactamente o mesmo con respecto ao asfaltado, se hai novas. A ver, respecto á fibra, partindo de que non é unha competencia estritamente que non é unha competencia estritamente municipal, bueno, ni estrita ni non estritamente, non? Quen fai a contratación é o Ministerio, parece ser que hai unha prórroga dun ano máis para a execución e instalación deses ramales. A nosa percepción, además nese caso, por ser a compañía que é e como ten avanzados os proxectos, é que de cara á primavera pode estar colocado. Contamos ter nesta primeira quincena de febreiro unha nova reunión cos operadores e ver se realmente é así e se cumpren eses prazos, pero previsiblemente é o que vai acontecer. Eu, en todo caso, estou bastante máis preocupado, digamos, ca segunda fase que ca primeira. Digo segunda fase o Ministerio concertou con unha serie de compañías a difusión da rede dunha serie de núcleos. Con todos os retrasos a que dou lugar ao COVID e demais e as prórrogas que o Ministerio lle fai, e partindo de que quen lle paga as compañías é o que ten posibilidade de reclamarlle e achuchalas para que executen nos plazos correspondentes, é certo que con un maior ou menor retraso, é dicir, se van a completar ou se van a ir completando, tal como vai o desenvolvemento. O problema que nos estamos empezando a topar é en núcleos aos que sí xa chegou a fibra e que as compañías consideran que teñen coberto unha vez que cubren o 70% da poboación. Co cal, nos encontramos con casas que están fora ou un pouco distantes do núcleo e que a compañía pois non accede a dar cobertura porque di que eles o contrato con ese núcleo teñen coberto. E aí en esas peleas estamos. Digo que por eso me preocupa máis, porque esa sí que é un problema de difícil solución de cara ao futuro, é dicir, máis que facer unha nova solicitude que xa se realizara para esas zonas oscuras, pero tendo en conta que, claro, esas zonas oscuras son moi disgregadas, porque hai algunhas disgregacións desas que corresponden a 2 ou 3 casas, pero hai moitas que corresponden a casas máis ou menos illadas e distantes. Moi ben, Feros. En Feros, hai xa un par de meses, bueno, pois demandamos o arreglo da pista no seguinte punto. En canto se entra pola estrada principal de Cacheiras, cara Feros, cara abaixo,
hai un pequeno río, se vos dades conta, e ali o problema é que a tubaxe que canaliza parte do río rompeu. Cal está a ser o problema? Bueno, primeiro de todo, tirou unha sinal que había ali. Está o sinal, pois, prácticamente caída. En segundo lugar, o problema é que a auga está minando por debaixo da carretera. Entón, bueno, pois hai o perigo de que pouco a pouco vaya minando a de todo e nalgún momento ceda o terreno. Cal, sí que creo que é unha desas situacións na que conviría velo canto antes. E despois, así xa remato as dous un tirón, Luou, no tramo que vai despasande a Insua, onde se está facendo a senda, non sei se por motivo das obras, porque esa estrada xa non estaba demasiado en bo estado ou por todo en xeral, a verdade é que parece territorio comanche xa. Quero dicir que está, desfíxose totalmente nos 5 ou 6 meses que van de obra. Entón, nese sentido, bueno, pois que non sei se ten pensado en canto remate a obra botarlle unha capa asfáltica, pero boa falta fai. E nada máis. É dicir, estamos de acordo, de feito, bueno, na Xunta de Portavoces propuséramos esa obra. Vamos a ver que acabe a construción, que agora esperemos que en un mes como moito debería estar rematada e a ver como enfrontamos esa reparación. Hola, sí. Hola. Boas noites a todos. A ver, unhas cuantas cousas. Por un lado, non sei se vos dades na parada de bus que hai en Pontevea frente ao Senra, que hai para que parte, hai tamén os contenedores. O autobús non dá entrado ben, hai posibilidade de mover algo eses contenedores para que quede máis accesible a entrada do autobús? Non, posibilidade sempre O sea, habrá quero que dicir, mirar. eso por un lado porque mo avisaron. En frente do Senra, non? En Sí. frente do Senra. Sí, na parada do autobús. Está de Telefónica. Sí, aí, nese. Logo, a pista das Areas, que é a que vai ao meterse onda gasolinera cara ao interior de Reis e Padrón, aí que está outra vez mal, tivo un arranxo, pero ahora tanto antes da ponte como despois volveu a abrir. Pero creo que estaba, se non se arranxou a semana pasada, arranxouse Ah. anterior. Vale, bueno, é verdad que como estuve un pouco limitada en mobilidade, non pasei a semana pasada, pero... E mandaram un mensaxe, entonces tiña, vale. Logo, en Xermeade, se habría posibilidade de sujetar os contenedores, porque é verdad que cando fai moito aire, hai uns xusto no centro que ese sí xa están suxeitos e ben, pero os que están arriba, sobre todo onde a carretera general, sí que é verdad que cando hai aire sempre acaban por aí tiscaos. E logo pedían a posibilidade de que se puxese outro máis de orgánico. Aí dixen que non sabía, pero que o transmitiría igualmente. Logo, se te das conta, Nacho, onde se fixo ora, onde se acabou de asfaltar, quedou ora un carballo que ten as polas. Eso non sei se hai que solicitar ao dono da finca que o pode, se o poden facer Na entrada de xusto Pajaradillo. no alto de todo, xusto onde acaba o cierre e queda cara a carretera. Está cunhas ramas ali. Logo se iso mando unha foto que tamén teño, por saber se é que a nivel municipal se pode podar ou se hai que falar co dono, me imagino, non? Que sí, non, supoñía, pero bueno, hai... E logo é verdad que xa temos comentado e se vai a facer, bueno, hai unha segunda fase para poder asfaltar o de Xermeade, non? Que queda... Se sería posible, de todas maneiras, na carretera, na pista central, que hai algúns baches que quedaron sin tapar, e aí sí que
polo menos mentras non se poidan tomar outras medidas. Hai un par deles que sí que... É verdad que os bordes non, pero... Non te queixarás do... No, para nada, para nada. Para nada. Pero é verdad que aí hai eses dous puntos que eu entendo que, aínda que non se arranxe a carretera nestes momentos, sí que entorpecen aí un pouco. E logo quería preguntar pola obra en Pontevea, onde estaba o aparcadero da Pontevella e todo, que xa vin que sí que a pista se puxo. Por que a decisión da senda do peonil foi pola marxe, por onde está, en vez de pegado aos muros? Porque agora realmente para aparcar os coches teñen que pasar por... O sea, porque a a senda estrutura, non sei. valorouse un lado e outro. O lado que iba pola beira do muro era máis curto, era máis barato, pero porque estaba menos pintura directamente, se te fixas. Pero hai que dar acceso ao campo de fútbol. E ao mesmo tempo tamén ao local, ao parque, e toda esa zona queda do outro lado. Se non faz a paso peonil, pero logo obligas a xente a cruzar polo carril de tránsito. Entón, por eso se optou polo outro, é dicir, porque foi unha opción así que a debatimos. E a razón final é esa, facilitar que a xente chegue andando ás instalacións que hai ali. Hola. Era para dúas preguntas. Unha, saber como van os trámites do semáforo sonoro de Montouto, que solicitou o veciño. Sí, estamos aí pendentes de outro presuposto, é dicir, espero que neste mes quede instalado. E outra, cal sería a previsión para reparar o camiño de Beitureira no número 6, pedido no mes de outubro, anteriormente pedido no mes de xullo a anterior concelleira de Urbanismo? E claro, volveume a chamar a ver se, por favor, que só é ese acceso que ten para a casa. Bueno, pues yo básicamente era un poco lo que comentó Uxía. Contacto con nosotros la Asociación de Vecinos de Los Tilos por la escuela infantil porque temen por un posible cierre. Y bueno, saber un poco cómo estaba el tema, ya comentaste. Y también, pues bueno, lo mismo, lo de los bancos, ya comentaste. Y luego, básicamente, al alcalde, que te comprometiste a traer a este pleno la subida de tarifas de los taxistas. Quiero saber cómo está ese tema, porque María estaba fuera, en el extranjero, competía también a su departamento, esperamos. Gracias. Sí, a verdade é que, bueno, eso, como estiven fora, organizei despois, bueno, basicamente eles fixeron unha proposta que se basa noutras tarifas que hai noutro concello, pero a nosa ordenanza non tarifa en 3, no? Que era a súa proposta. Entón, bueno, pois tivemos que recalcular, o sea, digamos que eles presentaron unha tarifa que era día, noite, fins de semana, e nós non temos esa tarifa, nós temos como día, noite, máis fins de semana todo xunto. Entón, tivemos que facer aí un promedio, quixen acordalo con eles porque non coincidía exactamente ca súa tarifa, reunínme con eles, chegamos a un acordo e entón agora non chegou a este pleno porque ten que informar Secretaría e, bueno, pois estamos en ese proceso de cambio de ordenanza, pero para o seguinte vai seguro, eles xa o saben, O sea, que estáis en contacto con eles. Sí, tiven aquí unha reunión con eles. Por buen camino, pues. O sea, vai por unha subida de tarifas, sí, que entendemos que lógica como se falou na Xunta de Portavoces non é exactamente a que eles presentaron, pero agora xa está acordada con eles tamén. Bueno, e con ela. Claro, yo es que preguntaba, porque al no venir, y ya pregunté varias veces por este tema, al no venir en el pleno, dije, pues igual ya han contactado con ellos, pero si es así, sí. Gracias. Nada. Ben, eu quería facer un rogo para a aldea de Nuenlles e Procela, xa fixen aquí máis veces. Teñen a estrada que comunica pola parte de atrás, sabedes de cal vos falo, xa trouxemos máis veces.
está completamente desfeita. Xa non é solo que estea desfeita, que está peligrosa para os nenos que andan nas bicis, porque hai moitísima gravilla suelta, para a xente que anda a pé, non son só as fochancas, porque a gravilla, de verdad, que ali é un problema, pero gordo, porque se derrapa cas bicis, e hai nenos nas dúas aldeas. Bueno, non sei se se vai arreglar, se non, porque son 2 anos pedindo xa, ou incluso máis de 2 anos. Se o podedes contemplar, por favor, e ir a miralo. Despois, nesa zona tamén se pedirá, non sei, Rafa, se sabedes algo de como vai o tema da fibra óptica. Aí abarca todo, tras do eixo, Penelas, Noenlles, Porcelas. Hai xente que teletraballa, é verdad que o ten complicadísimo. Non sei se está parado, porque en principio falaras de que era para o mes de decembro. Que tiñan o límite do mes de decembro, pero houve a prórroga esa. Xa digo, de calquera xeito, son bastante optimista en que cara ao verán este solucionado. Despois, quería comentar ali na carretera que baixa do cementerio a Cacheiras, non sei que foi o que fixeron ali xa fai tempo, que atravesaron a carretera, abriron unha javia dun lado ao outro. Bueno, pois aí ora formáronse unhas fochancas, pero de ter que parar o coche, non vale nin para pasar andando, hai que parar o coche, literal. E non é máis que ir a bachear, que o resto da carretera está máis ou menos ben, pero ali hai atravesa de lado a lado e formáronse a ambos lados e un pouquiño máis arriba. Vale, se podedes... Cementerio a igrexa de Cacheiras. Bueno, pois entón agradecervos a asistencia e levantamos a sesión.